para todos vos, e con todos vos, música de One Direction. Son así. Encendemos todo público as bengalas, chavales. Encendedeme todos as bengalas. O que non teña bengalas, aquí hai unha maquillante con bengalas. Que o público esta noite valore de unha maneira, de un xeito moi especial o noso gran show deste ano que se titula Panorama Game Tour. Chavales, por favor, por Dios, sin mariconadas, que non nos falledes, cando conte tres e a nosa primeira parte que va de putísima madre, grito, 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 unha, dúas, grito, grito, arriba, arriba. No. Espera. ¿Qué somos? ¿Leones o huevones? ¡Leones o huevones!